Bienvenidos a todos y todas a un capítulo más de La Grieta. Hoy está con nosotros un artista que convirtió el costumbrismo galego en un fenómeno pop. Él es cumbia, merengue, salsa, gasolineras, ironía, humor, y detrás de todo este humor pues me parece que hay una visión muy lúcida sobre la música. Así que hoy está con nosotros desde Santiago, Ortiga. Moitas gracias, que bonito recibimiento, de verdad. Bienvenido, muchas gracias por venir, tío. Nada, eso, háblanos un poquito de ti, cómo has empezado, quién eres, tus inicios. Pois, a ver, eu sou un chaval aleatorio de Santiago que, bueno, pois empecé a... O sea, sempre me gustou a música e tal, e con 12 anos ou así empecé a tocar a guitarra, empecé a xuntarme con amigos que tiña a suerte que tamén tocaban e tal, e, pois, despois de montar 800 millóns de grupos, pois cheguei a... Bueno, pois sobre todo os primeiros grupos os que empecé a girar así fuerte foi con Esteban e Manuel e Boyanca Costova e tal. E despois de que Esteban e Manuel se acabou, pois empecé como Ortiga e pois non sei, ahora mesmo levo pois 9 anos tocando por aí adiante e tal. Como Ortiga, solo. Bueno, a ver, levo 9 anos con Boyanca Costova e Esteban e Manuel empezou aí 9 anos que moitas veces, bueno, eu sinto así como unha especie de precursor do que fago agora, porque, bueno, as dinámicas eran moi parecidas a moitos niveles e tal, entón sí que, bueno, pues como músico profesional e dedicando a miña vida inteiramente a tocar e dar concertos por aí adiante, pois sí, levo 9 anos, máis ou menos. Como Esteban e Manuel, en plan, como definirías el estilo que teníais como dúo? Pois a ver, era como cumbia, así, máis rollo psicodélica, máis rockera e tal, porque, bueno, nós aí pois levábamos bases e o meu compi Esteban tocaba o teclado e eu tocaba a guitarra e cantaba e era así como un pouco máis, non sei, máis rockero porque como que as músicas estaban máis enfocadas a pois eso, facer solos, punteitos, tal, un pouco máis de música instrumental e tal. No tanto a lo vocal, ¿no? Claro, e non tanto a pois, contar unha historia e pois, facer o mítico estrofa estribillo e tal. Sí. E con Ortiga, pois bueno, é un pouco o mismo sonido no sentido de pois, ritmos latinos no seu amplio espectro e tal, pero sí que xa o mellor pois bueno, é un pouco máis amplio no sentido de pois que creo que toco máis número de ritmos, a veces é un rollo moi electrónico, a veces son cancións mitiquísimas, outras veces é un rollo tamén máis instrumental, tal. Claro, porque tú tocas un montón de espectros. Sí, a ver, un pouco o que a vida me vai facendo que me chegue, sabes, as cancións así e estilos e artistas que me molan, pois vou pois non sei, reproducindo un pouco o que me molaría escoitar dentro das miñas posibilidades e medios e todo eso, e, bueno, pois vai salindo un híbrido Claro. que bueno, considero que desde o meu punto de vista está guai, sabes? Eu paso de puta madre facendo Joder, esos rollos. yo lo considero como música feliz, tío. Sí, a ver, ao final a miña filosofía é que a movida sea animada, sabes? O sea, a mí o que me cunde é chegar a un sitio e tocar e que a peña diga a fuego, sabes? Entonces eso pareceme como un punto de partida moi guai porque sabes, si a movida non é de bailar e de pasalo guai, de que a peña diga sí, sabes? O sea, como me cunde isto, non, o sea, descarto e tal. Claro. Entón, bueno, pois ao final eso creo que dá lugar a un produto animado e, joder, a verdad, pois eu cando vou por aí a tocar sinto que máis ou menos conecta coa xente. Claro, porque ese estilo de música en los directos es pura fiesta. Claro, a ver, ao final a min mólame eso, que a peña vai aos concertos a pasalo ben, porque, pois non sei, considero que ese tipo de eventos son un pouco un refuxio para moita peña, en plan de, pois, cada un ten pois, a súa vida, as súas movidas, os seus tal, pero considero que prácticamente todo o mundo, cando vai a unha festa ou tal, é para... Desconectar. Sí, que non lle rayen a puta olla, nin tal, entón, eu o que quero é traballar en esa dirección, en plan de, pois, polo menos agora que esteu tocando, pois,
perreo duro, sabes, nalgas al suelo y Claro. tal. O sea, dirías que lo que más te preocupa es que la gente cuando te vea desconecte totalmente de su vida diaria. Sí, que se boten uns bailes, que, pues non sei, que se rían e tal, e que estén a gusto, sabes? Y aparte de eso, o sea, ¿te mola también tener un estilo reconocible, rollo que sea propio? Home, sí, creo que evidentemente está guai ter unhas características que non teñen os demais e por eso te definen a ti. Tampouco me rayo moitísimo con buscar un sonido que sea totalmente alleo ao resto, porque realmente... Es complicado. Máis que complicado, a tua propia perspectiva, xa o teu sonido diferente ao resto, sabes? Porque eu teño, pois eu que sei, unhas referencias que evidentemente só teño eu, porque unha persona como a min só existo eu, igual que tú só existes tú, sabes? Entón o teu sumatorio de referencias é único, sabes? Sí. Como se di? En todos os É sentidos. intransferible, claro. Sí. E tamén, pois, os instrumentos que uso ou a forma que teño de crear, evidentemente tamén ten que ser única porque é miña, sabes? Entón, eu creo que eso simplemente cando se vehiculiza e chega a un punto, pois xa é simplemente teu. E, bueno, ao final eu como fago cumbias, merengues, tal, teño perspectiva esa super galaica, teño perspectiva de chaval que empieza e está por aí de cubateo extremo, tal, pois ao final eso, pois creo que chega a un sitio que, pois, La gente joven. sí, bueno, máis que eso, quero dicir, chega a un, pois, como unha característica sonora que é, pois, eu que sei, unha en concreto, e xa considero que eso me fai especial, pero, bueno, igual que a todo, sabes, igual que é igual de especial, pois, eu que sei, pois, Herdeiros da Cruz ou algo así, que ao final, pois, teñen a súa idiosincrasia dentro do seu espacio-tempo e xa crea algo poderoso. Claro, pero luego también tienes una característica como de jugar con el humor y la coña, ¿no? Sí, a ver, porque como buen gallego, pois a min mólame a retranca, mólame ese rollo de vacilar, sabes? O sea, eu cos meus colegas estou sempre facendo o normal e tal, e creo que, pois non sei, mola que sea animado, e a min tamén a música que me mola, polo general, me saca unha sonrisilla, ben sea porque por cabróns ou por graciosos, pero non sei, mólame que haya ese punto de jijiji, jajaja. Tiene ese rollo también de desconexión con la realidad, ¿no? Claro. De lo que buscas tú. Sí, entón, pois eu que sei, simplemente eso, pasalo guai, traballar nesa dirección e pista. Claro. ¿Y qué tal se vive de la música en Galicia? O sea, ¿lo ves complicado para la gente que quiera empezar? O sea, A ver, meterse en máis ou menos, quero dicir, é complicado se a peña ten a perspectiva de que vai facer unha canción e vai vivir, sabes? O sea, ao final, eu a toda a peña coa que falo e que se quere dedicar, o que lle digo é, pois, os teus viellos pois, están por aí 8 horas nun curro, tú tens que estar 8 horas neste curro, sabes? Porque moitas veces sempre me chamou a atención a peña que di, no, a ver si lo revienta esta canción, eu digo, estás fuerísima, sabes? O sea, non vai para nada de facer unha canción que este ben, vai de facer moitas cancións que estén ben ao largo do tempo e cada vez, pois, ir sumando un pouquiño máis, sabes? O sea, quero decir, non de repente vas a ter Despacito sin ter feito antes 300 millóns de rollos, entón, claro, ten que ser unha movida... como unha carrera de fondo, ¿no? Sí, e sobre todo, eu creo, ou polo menos o que a mí me enseñou a miña historia de vida, currar moitísimo e sin esperar nada a cambio tampouco, sabes? Porque ao final é unha putada, pero neste tipo de curros podes traballar a fuego e que tampouco pase nada, sabes? Que eso, pois, moitas veces é moi frustrante, moi tal, pero bueno, tamén é importante, pois, saber interpretar as movidas que che pasan, saber ter a humildade de decir, pois mira, isto non funciona porque o que fago é unha mierda, sabes? Que eso tamén é moi importante e é guai. Bueno, unha mierda para a gente, para ti, ¿no? O sea, pero para la gente igual non lo entiende. Claro, pero bueno, se o teu objetivo é... O sea, non o digo de forma despectiva, digo de forma
animadora no sentido de, hostia, pois se fixen isto e non funciona, tendrei que facer algo diferente, mellor, esforzarme máis, aprender máis, estudiar máis. Claro, probar outra fórmula. Sí, o sea, ao final o que importa é, como decía o meu amigo, un amigo que teño batera que se chama Nico, que é moi simpático, sempre di, lo importante es molar, sabes? Entonces, claro, como lo importante es molar, eso nin se aprende, nin se tal, e pois moitas veces, por moito traballo que lle poñes encima e por moi a gusto que tú estés e tal, non mola, punto, sabes? E eso é así de duro, e pero máis duro non sabelo, sabes? Entón, pois, creo que é importante eso, estar caladiño, traballar, pasalo guai, evidentemente, facelo con perspectiva humilde e tampouco con demasiadas pretensións e así, pois, o mellor, pois, hai unha suerte, sabes? Pero, sobre todo, creo que é currar a fuego e se traballas a fuego e tal, pois malo será. Tamén vivir da música non é ser Mick Jagger, sabes? Quero dicir, hai clase media, media baja, clase moi baja, sabes? El dinero tiene mucho que ver tamén, tienes que tener buen presupuesto, ¿no? Para permitirte ciertos... Ou non, o que tens que ser é espabilado, sabes? Porque quero dicir, hai moitas movidas que reventaron a nivel mundial con 200 euros de presupuesto, sabes? Pois o mellor se o teu presupuesto é ese, o mellor tens que xogar máis en esa liga que na liga das superproduccións en plan el madrileño, sabes? Ya. Porque ao final, con 200 euros non lle pagas nin o desplazamiento ao primeiro matado, sabes? Claro. Entón, pois o mellor con 200 pavos cúndeche máis comprar un ordenador, piratear todo e botar 2 anos rayado en casa mirando tutoriales, sabes? Claro. O sea, é simplemente, pois, ir explorando o que encaixa coa tua movida e darlle, sabes? Luego también creo que los bolos son muy importantes, la música en directo, que la gente te conozca aí, ¿no? Sí, totalmente. Ademais, os concertos é pois, o que máis cartos se genera tamén para poder vivir e tal. E bueno, ademais, para mí é o máis divertido de todo o que está dentro da música, sin duda, sabes? Entón, pois bueno, creo que tamén é importante saber eso e traballar en esa dirección de decir, hostias, vale, teño estas cancións, tal, me mola, las subo no Instagram, tal, pero unha forma de elevalas moito máis, pois evidentemente é dar conciertos e joder, con isto quero decir, pois o mellor, en vez de pagar publicidades en Instagram, hai que conocer peña que sean promotores, sabes? Claro. E iso igual che vale máis que outros. Que además fue así toda la vida en la industria musical, tío, ya desde los 60 o así, los conciertos era la forma que tenían de darse a conocer, de publicitarse, bares, ¿no? En festivales. O sea, donde sea, eu toquei en todo cuanto sitio hai, sabes? Entón, sí. ¿Cuál dirías que es el más raro en el que tocaste? Pois toquei desde plazas de toros, casas ocupas, para un total de 0 personas, para fascistas, para comunistas, para todo, sabes? O sea, de todo el espectro posible. Sí, intentaronme pegar, intentaronme de todo, sabes? Sí, te intentaron pegar, sí, ¿por qué? Sí. Entón, a ver, evidentemente de risas, pero sabes, o sea, que quero dicir que hai moitos aspectos e moitos espectros nos que moverse e tal. Y ambientes así... Pero joder, dices, no, tal, no te rayes, punto, e xa está, sabes? Non sei, eso é... Pero bueno, o sea, todo guai, sabes? Ley de vida. En Galicia a mí me da la sensación, tío, de que la música en directo está muy movido por los circuitos de orquestas. Y bueno, tú tienes un estilo de verbena, del rollo y tal, y como que da la sensación de que si no estás metido en el tema de la orquesta, al menos yo desde fuera, como espectador, en las fiestas de los pueblos y tal, pues que no tienes la oportunidad de que la gente te conozca. Y, o sea, ¿tú crees que hay manera de inmiscuirse en ese rollo? O sea, ¿tú no crees que son demasiado caras también como para que lo contraten los concellos y por qué no apuestan por otro tipo de propuestas, como la tuya, como de otros artistas? A ver, claro, eso é unha pregunta moi amplia, moi complexa. Quero dicir, ao final, o mundo rígese por unhas leyes que son as que son, e eu entendo que, bueno, pois o mellor polo caché que pido eu, ven unha orquesta con sonido, escenario, tal e cual, entonces evidentemente sale moito máis barato
cubre moitas máis horas, entón a peña o que quere é máis fiesta por menos dinero. É que non hai competición aí, sabes? Claro. Entón, eu o que sí que noto que, claro, hai xente que, pois, o mellor quere facer algo máis aparte das orquestas, entón, pois, sí, pretenden, o sea, ver conciertos de grupos e tal, eso está moi guai, pero tamén moi caro, sabes? O sea, quero dicir, ao final vivimos en un sistema capitalista, non sei que, tal, e a peña que fai números e di, hostia, pois, esta peña me sale o mellor un pouco máis cara, pero, falo polas orquestas, pero ocúpame moito máis tempo e afórrame un montón de rayadas, como, por exemplo, alquilar o escenario, tal, non sei que. Entón, claro, tú non podes competir con eso, sabes? O sea, dirías que entre un artista random y escenario, tal, puede ser lo mismo que el caché de una orquesta. A ver, depende do caché do artista e da orquesta, pero quero dicir, ao final, a ver, é que das orquestas tamén é un rollo cultural, sabes? Claro. Porque eso é unha movida que está moi arraigada e ao mellor estamos comparando movidas que non teñen moita comparación, sabes? Que debería haber máis eventos de bandas nos concellos, por supuesto. Que moita peña desa tampouco ten a actitud de descubrir movidas e o único que queren é fiesta e jolgorio e non rayarse ni un puto pelo, pois tamén, sabes? Entón, sabes, hai que equilibrarlo, ¿no? Hai que equilibrar e, evidentemente, joder, a mí molaríame que eso estuvera máis aberto moitas veces, pero, bueno, tamén entendo que hai aí un darwinismo social que fixo que, pois, o mundo evolucionara a que eso é así, sabes? Ya desde hace... Entón, pois eu que sei, mola... A ver, que eu son moi fan dese rollo tamén, sabes? De as orquestas, claro, tío, sí. E ademais son moi fan, sobre todo, de que moitas veces a peña de Galicia non sabe que iso é pois unha forma de ocio única e exclusivamente galega, que non existe no resto de España. Claro. Entón, a mí pareceme que ten un componente cultural moi... pues, moi interesante, sabes? Identitario e tal, ¿no? Sí, e creo que pues, o mellor si fóramos de outro tipo de forma de ser, pues, estaría protegido desde as administracións tamén e tal, que o mellor me estou indo un pouco polas ramas e non estou contestando preguntas. No, estás contestando bien. Pero o que quero decir é, pues, eu creo que hai espacio para todos, sabes? O que pasa é que creo que moitas veces é máis fácil unha cousa que outra, entonces, pues, bueno, é o que hai. Pero tamén creo que, por outro lado, hai peña moi consciente sobre esas situacións e pois montan bolos que non son de orquestas, tal, e, pois non sei, pareceme genial, é que eu tanto me gusta ir a un festival, como a unha sala, como a unha verbena, como o que sea, entón, non sei, ao mellor o equilibrio non está moi ben feito. Eu tampouco sei melloralo, sabes? Non, claro, Quero decir, eu sou un payote, tío, vou por aí a tocar e pouco máis, sabes? Joder, tío, pero decir, tú vives de esto y sí. Ves que hay más oportunidades para los que son las orquestas como tal, en las fiestas de los pueblos, verbenas... Sí, pero bueno, por ejemplo, que yo digan os Rapans ahora, sabes? Que fan un montón de bolos super grandes, non teñen nada que ver co sonido orquesta, e, joder, están por aí tocando a Fuego ou as fillas de Cassandra, sabes? Sí. Que teñen que ver elas ca Panorama, nada. Pero, bueno, elas tamén teñen un espacio, pois, porque o fan ben, porque curran, porque o merecen, e... Entón, creo que moitas veces hai que, pois, simplemente, o que decía un pouco antes, traballar na dirección que un cree que é correcta, e malo será, sabes? Probar todos los ámbitos y no querer ir tampoco ya a tocar a la plaza de un pueblo en las fiestas, de una o qué. O sea, eu... Espera, que non sei se entendíme da pregunta, podesme repetir? Que quiere decir, si un artista quiere meterse en el tema de la música en directo en la plaza de un pueblo, en sus fiestas y tal, no es sencillo si las orquestas son las que están ocupando ese espacio, por regla general. Entonces que a lo mejor buscar otros espacios. Sí, a ver, claro, e xa hai xente que os fai, sabes? Entón, pois non sei... A ver, é que para meterse no mundo dos concertos en directo, eu, sinceramente, o que fixen foi buscar as giras dos grupos que me molaban, mirar en todos os sitios que tocaron e escribirles a todos, sabes? Entón, a mí... Mensaje. Sí, sí, o sea, eu son don emails, sabes? O sea, teño un puto máster en mandar emails. Don Gmail. E, joder, pois, ao final, o único que importa é conseguir o que necesitas, e, pois...
pues, si é rayando concellos, promotores, mandando emails ou pegando un viralazo en Instagram, pues bueno, o sea, Claro. ok. Claro, guai. Como ves o tema da música máis centralista? En plan, a música de Madrid e de Barcelona, que a veces parece que sí que se mete un pouco máis na periférica, como a que faz ti. Ahora estou me pasando yo galego porque Ah, no, tal, sí, pero sí. vou a falar castrapo porque está. Como ves eso? Pois a ver, cada un ten o seu business tamén, sabes? O sea, evidentemente eu non podo competir con Peña con base en Madrid ou Barcelona, entre outras cousas, joder, porque esa Peña se dirige a un público moito máis amplio, sabes? Ao final eu, como músico en galego, pois teño 3 millóns de persoas aos que dirixirme, sabes? E como músico en español tes infinitos millóns de personas aos que dirixirte, entón, pois, bueno, evidentemente sempre vas a estar eclipsado, opacado e tal, pero bueno, non sei se era por aí a pregunta, pero... Claro, pero digo, tocando todos los géneros, porque yo, por ejemplo, escuché un single tuyo el año pasado que se llama Larga vida al camino, que... No, sabes el camino que elegís, larga vida el camino. Sí, ¿no es ese? Ortiga. No, que a mí me sonaba como un bolero no casi solo- chileno. ¿Sabes? Non sei. ¿No? Pues igual es otro tío. Ah, eso pode ser, porque eso é outra movida. Hai dous grupos máis que se chaman Ortiga. O Dale vida al camino. É que eso igual é o grupo chileno de cumbias. ¿Y se llama también Ortiga? Sí. Hostia, Bueno, eles realmente son grupo Ortiga. claro. Sí, a ver si voy a tener que querellarme por los derechos. Demanda el canto ahora, ¿eh? Bueno, pero quiero decir que tocas estilos también más de Italia, ¿sabes? Y de otros tipos de folclore. O sea, no solo tú tienes que presentar a las personas de Galicia, parece. Ah, no, claro, eu Claro. evidentemente trato de expandir mi palabra lo máximo e tal, pero bueno, entendo que sendo un grupo De Galicia para el mundo, tío. en galego, evidentemente, eso ten máis... O sea, ten máis limitacións, non negativamente, o sea, non considero que o galego teña unha limitación porque como es en gallego ya non me mola, senón porque, joder, isto creo que eu personalmente penso que a música son conexións, entonces tú conectas co teu idioma, sabes? Igual que a mí e a ti e a todo o mundo, pois eu que sei, a mellor a música en francés, pois molache 3, 4 temas, pero non che chega eso, sabes? Porque non é o teu idioma, entón non é o que... Entiendo. Entón, claro, eu entendo que é un pavo de Alicante. Os meus temas en galego, Sí, sabes? sí, O sea, dirá, sí, que animado, jijiji, jajaja, pero non creo que se vaya a obsesionar comigo neso, sabes? Ya. E tampouco me preocupa, porque eu pois, me dedico a facerlle temas aos da Fonsagrada, os de Verín, os de Tomiño, sabes? Claro. Entón, creo que tamén hai que ter a humildade de decir, de puta madre, que non me escoiten en España, porque eu que eu non sou español, sabes? Entón, quero decir, Tú te ves gallego y ya está. sí, o sea, a miña cultura é esa e eu o que realmente me fai conectar coa movida é Galicia, sabes? Entón, claro, eu, joder, pois sí, con un murciano, con un tal, teño pois, unha conexión de que pois, os dous vivimos en España e tal e cual, pero culturalmente eu estou nas antípodas desa peña, sabes? O sea, eu síntome moito máis conectado a un señor de Barcelos ou de Monsao que a un murciano, sabes? Claro. Entón, pois eu que sei, que a música centralista a nivel Estado te vai a opacar sempre, evidentemente. Que nos importa? A mí non, sabes? Claro. O sea, porque ao final, fago, evidentemente, fago música para mí, pero para a miña comunidade, sabes? É dicir, para ir ás festas da estrada, sabes? E para ir a tocar a Gurela. Que, evidentemente, é que con isto non quero dicir que me las pela todo de fuera, no, e a mí me encanta ir a Zamora, Asturias e tal e cual, pero sí que noto que non é exactamente para eso, sabes? Claro. ¿Y notas una diferencia? Por ejemplo, tú ahora vienes de Zamora y de Asturias y tal, y notas una diferencia en los directos que en Galicia. ¿La gente crees que no lo pilla Home, tanto? sí, porque evidentemente en Galicia entenden hasta a última coma das letras que tal. Outro é máis unha movida de inercia e de que, pois bueno, como rollo animado, pois a peña falle gracia e tal, pero evidentemente
non é exactamente o mismo, sabes? Eu creo que a xente galega pode entender máis todos os matices que están involucrados e tal, pero desde o punto de vista xa de letras, de que o mellor esta canción si é de risas, pero ten un trasfondo que quere contar tal movida, entonces tú dices, hostia, eso unha persona de España non se vai enterar, sabes? Igual que eu que sei, ainda descubrín outro día un grupo que me gustou moitísimo, catalanes, que se chama Figa Flaguas, e encantoume. Pero claro, non me dá para estar todo o rato pensando neso, porque escoito un tema e encántame, pero ao final despois non conecto e chega un punto que digo, pues vou poñer, sabes? Sí, porque culturalmente está máis alejado de ti, claro. Pero eso, non quero que sea a sensación de... Eso é mejor que el resto, non? O sea, non é separatismo nin tal, é que, joder, eu creo que... O sea, que a min, por exemplo, cancións en francés non me chegan, sabes? E creo que é polo mismo que os españoles poden non chegarlle temas en galego, igual que a nós, o mellor temas en catalán. O sea, pero en cambio, mira qué curioso que a nosotros todos los temas en inglés, los americanos y tal, sí que nos llegan. Sí, pero porque estás bombardeado 24/7 cunha cultura hegemónica yanqui, sabes? Quero dicir, porque a ti enseñaronche desde pequeno que Hollywood é pa ti, sabes? Pero si tú non te crees esa movida e eres consciente de que tú que cojones tens que ver con esa peña, sabes? Entón, claro, que eu, por exemplo, música en inglés e así prácticamente nin escoito, pois pola mesma razón, o sea, digo, vaya puto basote, sabes, que tal, pero, sabes, as letras pois xa non as entendo tanto, tal, entón ponme a cabeza loca e digo, bueno, pois a mí dame Cecilio G, sabes? Entón, pois non sei. O sea, creo que moitas veces hai que tamén baixarlle un punto de intensidade de es que non nos hacen caso. Bueno, normal. O sea, quero decir, normal e non normal. O sea, o mundo é así, sabes? Nadie lle debe nada a nadie e cada un o que creo que debería é facer o que lle faga estar a gusto e a vivir. Sí, claro, hacer con lo que tú te sientas cómodo, tío. Y al final... Claro, o sea, tú eres de Santiago, eres galego, sigues en Santiago y yo imagino que tu carrera tú la quieres dirigir a Galicia, a su cultura y a... Claro, o sea, a mí o que me mola é deixar claro de onde son, cal é a miña movida e tal igual. Evidentemente, o que intento é tocar o máis longe posible para a peña máis allea posible e tal, pero, o sea, evidentemente non me cerro e eu todo o que poida facer polo meu proxecto, pois fareino, pero, bueno, son consciente da movida, sabes? Claro. Hay una cosa que a mí, o sea, yo esto se lo pregunto incluso a todos los músicos que venís y tal, que es el tema de, al menos de la música urbana y eso, que es el tema de los beefs, tío. ¿Tú esto cómo lo ves? ¿Tú piensas que esto es en plan... ¿Te parece un show? ¿Te entras? ¿No entras? ¿Cómo lo ves? A ver, eu creo que mola, sabes? O sea, ao final creo que... Tiene un punto de... O sea, ten un punto que nos cunde a todos, sabes? Quero decir, ao final... A todas las partes, ¿no? Sí. E, a ver, claro, que nos tuviéramos un bife aí con Son da Rúa de Boyanca Costova e tal. Con el Hugo GZ. Sí, eu creo que é guai, sabes? O sea, ao final... Son normal, no, son normal todo, tal, no sé qué. Pero que decir, luego os habláis, en plan, ¿qué? ¿Funcionó? O algo así. No, pero bueno, funcionó, sabes? O sea, quero decir, eu ao final, joder, mola. Aparte eu creo que é simpático poder, pois non sei, falar con outra persoa que nas que estás nas antípodas e dicirlle, cállate la boca, porque non sei que, e que despois, pois, tío, cada un polo seu camiño e risas e sin maldades, porque ao final, eu que sei, ao final é unha batalla dialéctica, sabes? O sea, igual que calquera que se, eu que sei, cruzaste pola calle, son normal, no, tú máis, tal, e tampouco, sabes? Sí, pero bueno, esto forma un pouco parte tamén del show, ¿no? Sí, eu que sei, eu supoño que hai peña que pasou de puta madre en eses días e tal, e xa está, sabes? E tamén creo que eso, digamos,
para todo o que é a cultura rap de aquí é guai, sabes? Nunca houbera un beef entre dúas bandas que máis ou menos son así máis coñecidas e tal. E tío, pues de nada que ahora gracias a mí eres historia de la música. Claro, o sea, ya forma parte un pouco de los riffs de aquí, de Galicia. No, e joder, é guai, sabes? E máis tiña que haber, sabes? Sí. E máis duros, e máis tal, sabes? O sea, ao final, que unha escena sea sana tamén pasa por eso, ¿no? Porque pasen todas as cousas que cabe que pasen, sabes? Entón, pois, tío, para que Galicia, pois, teña un escenado rap ou musical potente, eu creo que ten que haber beefs, ten que haber colabos, ten que haber, eu que sei, de todo, sabes? Claro. O sea, porque ao final é a única forma de, pois eso, de darlle vida ao galiñeiro un pouco, sabes? E ao final, pois eu que sei. A la gente le gusta mucho tamén este rollo, es un pouco salseante, ¿no? Chisme, sí, tío, e tampouco hai que estar sempre, no, nos llevamos todos genial, pois non, sabes? Porque non é verdad. Porque non é verdad e porque o mellor, pois eu que sei, tamén é sano que a peña se leve mal, evidentemente dentro dun respeto e de, sabes, e de las risas e tal, pero bueno, eu creo que un pouco de grasa sempre fai gracia, sabes? Sí, y a la gente desde fuera, joder, le gusta, porque eso, es como, sí. Mira lo que está pasando entre esta gente. Claro, sí, eu creo que é guai, sabes? Sí, máis que debería haber, sabes? Máis debería haber, ¿no? Hostia, guai, tío. Vale, yo también, bueno, quiero preguntarte un poco por los referentes que tuviste de merengue, de la salsa y de la cumbia y tal. ¿Vienen todos de Latinoamérica? A ver, así, a grandes rasgos, sí. O sea, ao final, pois bueno, eu creo que o que me pasa é que, pois, de ir ás verbenas e tal, sempre teño como eses sonidos na orella e tal, entón, pois, é o que me sona normal, pero evidentemente os super referentes da música latina son evidentemente todos de América Latina e tal. E cuáles, por exemplo? Home, pois eu creo que así o artista que máis me fixo meterme polo merengue foi o Mega El Fuerte, pa sorpresa de nadie, sabes? Porque ao final é un pouco, eu creo que o artista que conseguiu aunar pois a música de instrumentos antigua, digamos, do seu lugar con as novas olas modernas, máis raperas e tal, entón eu creo que gracias a él foi que eu dixen, hostia, pois isto é algo que se pode amoldar tamén ao que fago eu e que sabes, eu escoito e digo, isto podo facelo, sabes? Sí. E despois xa un pouco máis metido no rollo, home, sin duda Toño Rosario, que é o meu, creo que referente número 1 ahora mismo, porque, bueno, o mellor o Mega El Fuerte ten un componente rapero máis grande que Toño Rosario e eu, pois, creo que polas miñas características musicales me parezco máis a Toño Rosario e tal. Pero que absorbes un pouco de los dos. Sí, o sea, son os meus dous pilares de sonido fundamentales. Bueno, mellor un pouco Elvis Crespo tamén, pero máis sobre todo Toño Rosario, que para min é Dios en la tierra. E bueno, despois tamén a nivel cumbias, pois hai moitos grupos que me gustan e tal, pero bueno, non, tampouco son aí ultra mega fan de ningún, e son fan de todos e, sabes, o sea, gústame pois que personajes, Chico Trujillo, Los Mirlos, Supermercados, Pibes Chorros e todo ese rollo así. Sí, que al final es también como muy de coña, absurdo, pero joder, sí. Que hay una estrategia detrás, ¿no? Sí, claro. E moitas veces o que me mola é que as letras son como un pouco de coña, pero moitas veces sintetizan perfectamente un momento, sabes, unha idea. E eu tamén creo que, bueno, moitas veces menos es máis. Sí, sempre. Moitas veces, pois, eu que sei, é máis interesante, pois eso, facer un tema cunha palabra e que sea molón, que o que importa é molar, sabes? Que... E darle máis importancia al beat, que a la letra, a lo mejor. Sí, a ver, é que eu son produtor máis que cantante, entón, para mí o que mola é facer bases e para min a voz é unha excusa para escachar este basón, sabes? Entonces, pois bueno,
Bueno, pero tus letras también tienen, o sea, cuentan historias y hacen Sí, referencias joder, a cosas de fiesta, estar joven, sí, a liarte ver, con alguien en un callejón, ¿sabes? Un claro. festival, conocer a tu futura madre, la futura madre de tus hijos ahí, ¿sabes? Quiero Sí, decir, a tiene ver, un trasfondo eso, ¿eh? Porque son cosas sí, que pasan. o sea, eu o que intento cas letras é pois, que sempre se amolden un pouco a miña vida, sabes? Porque non me mola decir movidas que ou non penso ou non me pasaron, sabes? Entón, O sea, todo así más o menos lo que hace referencias a sí, cosas personales. sí, e moitas veces tampouco considero que conte unha historia, sino que é máis como unha foto de un estado de ánimo dun momento ou así. Claro. Pero bueno, a ver, as letras é algo que me costa bastante e é o que máis tempo lle dedico porque o que considero que me sale peor, sabes? Porque é unha base, unha tarde, estoy pum, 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 e me sale, sabes? Pero unha Claro. letra, carallo, sabes? Aí sí que ¿Qué es lo primero con lo que empiezas? ¿El beat o la letra? depende. O sea, a ver, é que depende, porque hai veces que digo, guau, teño que facer un beat que sea así, sabes? Entón fago ese beat e a partir de aí fago a letra. Tamén hai veces que digo, guau, tío, teño que nun tema teño que decir isto, sabes? Entón, ao mellor construyo en base a eso e ao mellor simplemente que me pasa moitas veces, estou facendo calquera movida aleatoria da vida, en plan, pois, ducharme, correr, fregar os platos, ou unha movida así, Y te llega. e sí, ou simplemente me dou conta de que levo 5 minutos cantando un rollo, sabes? Unhas notas ou o que sei, e digo, Claro. e collo o móvil, fago unha nota de voz, tal, e 6 meses despois digo, a ver que hai en mis notas de voz destes últimos 6 meses, sabes? E de repente digo, buah, pues aquí estaba fuerísima, aquí estaba recién levantado e nin entendo o que dixen, sabes? Aquí non sei que, pero bueno, de repente unha digo, temón, sabes? E poñémonos, sabes? Claro, al final pruebas y pruebas y pruebas y algunas funcionan y otras no, tío. Y tienes en plan momentos, rollo, utilizar, yo qué sé, me tomo este café por la mañana y me siento y a ver si me llega, yo qué sé, fumar algo, cosas así. Sí, o sea, eu considero que, bueno, que a composición ten que ser amplia no sentido de que canto menos sensación de control haxa a hora de compoñer e expresar, creo que máis guai, sabes? Entón, pois, o que tú dices, pois, desde estar fumadísimo, hasta emborracharte, hasta o mellor facelos super pola mañá, ou, sabes, eu, o sea, Muy temprano. o sea, o que importa, eu o que intento facer é o que nunca fixen, sabes? En plan, pois, Cosas nuevas. se estou acostumbrado a compoñer despois de comer, pois vou empezar a compoñer pola noite ou pola mañá, sabes? Claro. Porque nunca sabes o que vai pasar, nunca sabes que tal, e de repente, pois, te lanzas e das. Ou, por exemplo, eu son bastante dependiente dos instrumentos, o sea, se non teño un instrumento para facer música, se me vai un pouco a olla, sabes? Se estou como nervioso e así. E, por exemplo, agora o que fago é todas as cancións sin instrumentos, sabes? Porque como me noto fuerísima, digo, a ver se vou a... Sabes? O sea, a cabeza traballame diferente e chego a sitios que non son nin mellores nin peores que antes, pero sí que son distintos, sabes? Claro. Entón digo, bueno, pois isto é unha merda, isto o mellor lle teño que dar unha volta e isto está de puta madre, sabes? Claro. Entón, Ensayo-error. sí, ensayo-error e, sobre todo, eu o que trato é de obligarme a ensayar e error, sabes? En plan, canto máis... Es importante el error tamén, eh? Sí, e Claro. moitas veces, ademais, joder, eu ahora mismo fixen tantas cancións xa, sabes, que ¿Cuántas canciones tienes en toda tu discografía? Porque tú has hecho un montón, tío. Tienes 3 Moitísimas. discos, ¿no? Pero... O sea, con Ortiga solo teño 3 discos, máis teño os Rastreadores con Grande Amor, e máis teño de Pili Pampín. Con Boyanca teño 6 discos, con Esteban e Manuel teño outro, con Vicky Polar teño outro,
con Hypao fixen un EP. Que máis teño feito? Non sei, pero, home, máis de 100 cancións teño feito, seguro. E con Pili Pampín, tío, como surgiu esa colaboración? Así. Sí, o sea, conocímonos. A ver, claro, eu son fan dela porque a min todo o rollo folclórico mólame, sabes? Entón, a ver, eu para eso son un pouco desvergonzado, entón dixenlle, guau, Pili, un día temos unos temones aí, sabes? E ela dime, ai, cando queiras, tal, non sei que. Pili, tú, yo. Sí, total, é que foi tal cual eso. A ver, eu pensando que me diría, sí, chaval, jiji, sabes? E Claro. dixeme, tío, cando queiras, chámasme e ali estou. Hostias, que es un referente del Claro, eu folclore. dixen, tío, é que che vou tomar a palabra e nada, o lunes siguiente, Pili, vente a gravar, tal. E gravamos, bueno, fixemos aí un par de probas e tal, e saliu o Chorar Chorei, que despois funcionou super ben e tal, entón, un pouco dentro desa inercia que levaba o funcionamento dese tema, foi en plan, buah, tío, que igual facemos un proxecto e lo reventamos, sabes? Claro, algo máis gordo. Sí, e pois a verdade que estuvo moi ben, eu guardo recuerdos fabulosos desa época, Sí. e a verdade foi un momentazo. Decirle a la peña, en plan, cómo es un día a día siendo Ortiga, porque llevas 9 años en la música, tal, tendrás un montón de bolos, te llamará mucha gente, habrá cosas que aceptes, habrá cosas que no sé. ¿Cómo es? Es un Pois lío. a ver, tampouco te creas, é unha vida moi sencilla. Eu levántome o máis cedo que podo, mando, o sea, fago todas as tareas que teño que facer que odio, que como mandar mails e... No tienes a nadie que lo haga por ti, lo haces tú mismo. No, a ver, teño evidentemente un representante e tal, pero bueno, Con Alan y tal, que hablé con él. sí, pero aínda así, joder, pois, aínda que sea solo para comunicarme con él, sabes? Claro. Fago mails e, bueno, pois, os diferentes movidas que teña que facer, ou pagarlle a peña ou o que sea, e despois pois, intento facer algo de deporte para non botar o pulmón nas giras, como, e pola tarde, pois, fago música ou calquera movida, e os findes toco, e despois estou 2 días en cama reventado, e pouco máis. Sí, por exemplo, hoxe vai ser el primer día de 2 que vou estar encerrado en cama. Bueno, hostia. No, que mañá teño un rollo que facer, pero bueno, normal sería mañá estar encamado todo o día. E aí relajado, tío. Sí. A ver, ao final tamén é que os bolos é o que máis enerxía gasta. O sea, xa non só por a hora esa de deporte intenso, sino porque normalmente pois ao mellor tes 3-4 horas de viaxe, despois, pois bueno, madrugar a fuego, sabes, e de repente, pois en 2 días seguidos non durmes prácticamente nada e pois tes moita actividade física e tal, e, home, sí que revienta, pero bueno, despois recuperas e estás pa outra. Home. Y así ahora un poquito ya yendo para el final, o sea, siendo un músico en la posición en la que estás y tal, ¿cuánto dinero se puede llegar a generar? Ya parecemos la resistencia aquí. A ver, depende do ano e depende tamén pois do que eu que sei, dos gastos que teña, sabes? Porque hai moita peña que pois o que sei, por un caché, imagínate, de 5.000 pavos, pois hai moita peña que ao mellor gasta 3 ou 4 na produción, o sea, sabes? Entón, eso é que depende moitísimo, sabes? Pois non sei, eu creo que ganaba máis pasta antes cando iba casi solo e cobraba moito menos, sabes? Porque tienes a más gente a que... Claro, ahora pois considero que para que a peña lle mole e tal, pois teño que levar a esta peña, entón pois preproduccións e tal, pero a ver, se che digo, eu non sei, teño un sueldo como pode ter calquera, sabes? O sea, non son rico, tampouco, a verdad, joder, pois sí que teño pasta para vivir e para estar tranqui e tal, pero bueno, de momento para jubilarme non me dá, sabes? Claro, y no dices que este es en plan el típico negocio para hacerte rico, sino para vivir de él, que te mole. Home, E logo ya se verá, sabes? É certo que, joder, pois, con moito tempo e se o grupo pois acaba tendo un nivel de convocatoria de público pois tocho, pois, joder, sí que podes ter
pois unha vida moito máis cómoda económicamente e tal, pero bueno, é moito curro, sabes, moita brasa e tal, e ao final tampouco considero que haxa que moverse movido por esos temas. A ver, que evidentemente a todos nos cunde cobrar o máximo posible e tal, pero non é o máis importante. Claro, no, e además eu tampouco sei como se fai eso, sabes? En plan, como se fai música para ganar máis pasta? Ai, eu se soupera facía, xa cho digo, sabes? Entonces, bueno, haciendo reggaetón a lo mejor ou algo así, o que? Sí, pero bueno, canta peña que fai reggaetón está na casa comendo mocos e sí, canta peña que fai fugas de Bach é millonaria, sabes? Ya. Entón, quero dicir, ao final o que hai que encontrar é o que se adapte a un, sabes? E se tú eres violinista virtuoso, non fagas reggaetón, sabes? Home, entón, claro, digo eu. Entón, claro, hai que ver aí... Eu xa te digo, eu se soupera facer música e que me dera máis guita, facía, sabes? Eso, me cago en diola, igual ahora estás dicindo, non me compensa tanto, A ver, non sei, eu, joder, estou contento con a miña posición e tal, pero asegúroche que se pudera ganar máis pasta, ganaba, sabes? Pero bueno... A ti reggaetón te mola? A mí encántame. Te encanta o reggaetón? Sí, encántame muchísimo. Ademais, gústame en todas as súas formas e expresiones, sabes? En plan, gústame reggaetón antigo, gústame movidas que saliron antonte e tal. Tamén me mola un tipo de reggaetón que creo que tampouco é o máis super mainstream e tal. Claro. O sea, que non, a ver, si é super mainstream e tal, pero bueno, o sea, a mí ao mellor pois non me mola tanto Bad Bunny como me gusta Floyd Menor, sabes? Ou gústame máis, pois eu que sei, Plan B que Daddy Yankee, sabes? Claro, que Daddy Yankee me lo meto por el culo arriba, sabes? Pero, o sea, ao final, claro, para min é música super divertida, que está diseñada, pois eso, para el desenfreno e as risas, entón, eso es para mí. Hombre, más Plan B que Daddy Yankee o que Bad Bunny que te lo meten por los ojos para que te acabe gustando, ¿sabes? Sí o sí. Al menos la sensación que me da. Sí, pero bueno... Ya lo es el reggaetón en sí, lo streaming, hay artistas que los hacen más streaming que otros. Sí, pero bueno, os que os fan máis o sea, os que teñen mellor posición, pues, supoño que tamén será por algo. Sí, a ver, está bien. Non sei, hai moitísimos temas de reggaetón que si os escoito se me va la olla, sabes? Entonces, eso, para mí, brutal. O sea, claro, non fago reggaetón, pois bueno, porque considero que tampouco é a miña vía de expresión óptima, sabes? O sea, a min, polas cousas que sei, o sea, pola miña formación musical, pois o mellor prefiero facer outra movida e tal, pero me flipa moitísimo. Ya. Y otra cosa que te quería preguntar, que antes se me pasó, el tema autotune, que hay mucha gente que lo ve en plan que no. Tú usas autotune, ¿cómo lo ves? ¿O qué le dirías a una persona que dice que eso no es música, que eso no es cantar, que eso no es...? Home, eu pola miña experiencia creo que a persona que di eso é seguramente que non o probara, sabes? O sea, quero decir, si a peña pensa que por facer... Bueno, e ademais, se a peña pensa que por ter autotune xa está todo feito, pois que non xa tan parva que poña autotune, sabes? Me explico? Sí, sí, o sea, si... Eu que che decía antes, si hai unha forma de que a miña música chegue a máis peña e me dé máis retribucións... La voy a usar. Eu vou usar, sabes? Claro. E o autotune, a ver, eu sobre todo utilizo porque canto fatal, sabes? O sea, e non é un rollo de falsa humildade nin hostias, eu canto super mal e, joder, co autotune, pois, considero que fai un traballo por min que eu non teño que facer que o resultado final fai que sea bo, pois, para mí, sabes? O sea, eso é meu. E ao final o autotune o que fai é afinar as voces, pero non che fai nin as letras, nin as bases, nin a estrategia, nin, sabes? Entón, quero dicir, tío, pois... No, e además, pois tamén mola que cada un fa o que queira, sabes? O sea, quero dicir... Claro, pero igual es un rollo de verlo como que es demasiado moderno y no tan clásico, como a lo mejor eran las estrellas de antes, que... Porque no existía, ¿no? Pero estamos lo ahora, usado. sabes? Claro, entón, estamos ahora. Quero dicir, ao final, tamén creo que a movida debería ser máis... O sea, menos tensa no sentido de...
buah, pero tú como... sabes, eu estou na miña puta casa echándome unas risas. Que, o sea, por que non podería facer eso, sabes? O sea, quero dicir, é unha estupidez. O sea, é como se alguén che di, no, moi guai, pero la guitarra con distorsión no, sabes? E en plan, hostia, tío, e se a mí me sale dos putos collos a guitarra con distorsión, o sea, quero dicir, eu, sabes? Esta persona que está delimitada por esta piel, le mola la distorsión y el autotune. Entonces no me rayara puta cabeza. Y ahí está la movida, hay que respetarlo y ya está, tío. Sí, igual que, pues tío, a mí, pues o mellor non me mola tal instrumento e o que toca que lle vou decir, no, déjalo, sabes? Pues no, tío, que esté contento, contenta, que esté feliz y joder. Y... Pero ellos lo que hacen es señalar y decir, no es músico porque usa autotune, no sabe cantar, ¿sabes? Bueno, vale. Que les follen, non sei, ao final algo que tampouco sabe a peña que o autotune pois ten unhas notas que parametrizar e se non foches ao conservatorio e non sabes todas as putas escalas que existen non vas a saber poñer o autotune, sabes? Entón, pois a ver, hostia, pois estudia modos griegos, sabes? O sea, ao final, quero dicir, para usar o guai o autotune tens que ter formación de música clásica tamén, sabes? Claro. Entón, pois bueno, a mí me mola a música clásica e o autotune, entón digo, pois convergen aquí, sabes? E está guai. E a que non lle mole, pois que non o use, sabes? Pero a mí, que me cunde, sabes? Pues es que la mayoría de la gente que no le mola es porque lo que dijiste tú antes, porque non usaron. No lo usaron, no lo conocen y no ven los beneficios que tiene, tío. Pero bueno, aí hai que ter o flow ese de perdona a los que non saben lo que hacen e xa está, sabes? O sea, quero dicir, no, es que... Pues vale, o sea, que eu xuroche que eso importame tan pouco e ráyame tan pouco no meu día a día que digo, pues tío, é como se che din, no, tío, es que non podes usar sudaderas con capucha. Como no? Pum, aquí está, sabes? Y si me lo dicen, lo hago más. Sí, e que moitos días non te apetece a ti tampouco, sabes? Claro, pero que decir... Joder, libre albedrío, ademais é arte, tío, sabes? O peor que pode pasar é que pues non lle mole a outro, sabes? En plan... Si te sales da norma, non pasa nada, sabes? En plan, si te sales da norma operando corazones, liadón, sabes? Entón, pois aí, ao mellor, sí que hai que ser un pouco máis correcto e estandarizado, pero con isto, tío, sabes? ¿Tuviste así algún momento que te criticasen mucho por tu estilo musical o algo así? ¿O nunca te viste rollo...? Pues non sei, supoño. A ver, en plan, que te lo dijesen a ti, me refiero, o que lo dijesen en comentarios de... Sempre hai peña que ven e te digo, guau, me parece unha mierda. E te lo dicen bueno, y tal. Claro. Sí, pero... E digo, bueno, pues tú estás perdendo tempo nunha mierda, sabes? O sea, quero dicir... É que eu creo que moitas veces a peña aí o que fai é volcar as súas frustracións en... Se proyectan en ti. Sí, o sea, e ao final din, buah, pois non sei, ao mellor hai peña que non é capaz de entender que as cousas que lle pasan ou non lle pasan pois tamén son un pouco produto de si mismas, sabes? Entón, pois a forma que teñen de desfogar ese sentimento de frustración é dicir, pois tú eres gilipollas, claro. Sabes? E eu digo, bueno, pois a mí non me importa ser ese saco de vosé, sabes? Pasa también en los comentarios en las redes sociales, de los vídeos y tal. Sí. Pero yo siempre digo, si esa persona estuviese cotejando con alguien en ese momento, un hermano, una pareja o lo que sea, le diría, pero ¿qué haces? No, insultando a alguien en internet, gilipollas. Sí, e moitas veces é pois, a sensación de ir en coche, de vas en coche e dices, ¡oh, es normal, tal! Sí. Pero eso dilo porque hai unha estrutura que te ampara, que impide que tú teñas que ser consecuente con eso que dices. Entonces, ¡wow, es normal! Jiji, rum, ¿sabes? Pero si ao final tuveras que decir eso cara a cara, xa saldría de ti decir, hostia, eu non teño por que o sea, non é meterme ou tal, é que é crear un mal ambiente que simplemente podo solucionar calando a puta boca, porque ao final tampouco o mundo necesita saber a opinión de todo o mundo, sabes? O sea, eu non me considero tan interesante como para ir dando a miña opinión por aí. Ya, e mucho menos se non te la piden, non te la preguntan. Claro. E eu teño as miñas opinións e digo, bueno, pues a mí isto pareceme que tal, pero tampouco creo que yo teño que decir a xente, pues a mí eso non me gusta, sabes? Bueno, pues si non me gusta me callo la boca e xa está. O sea, creo que a educación tamén vai de eso, sabes? Sí, pero la gente no está tan educada ahora. Claro. Vale, ahora ya, pregunta final, tío, que se la hacemos a todos los invitados. Si te reencontrases con tu yo de 10 años, ¿qué consejo le darías?
O sea, de hace 10 años, de No, cuando no, yo o tenía... sea, un niño de 10 años, tu yo de 10 años. Uf, El Chicho de 10 años. buah, que non se entera de nada, sabes? Pero, pues non sei, alegría, sabes? O sea, ao final, a ver, é que un neno... Siempre fuiste un chico alegre, en plan, nunca tuviste Sí, o sea, ni problemas de, o sea, depresión o algo así, o algo de ese rollo. no, a ver, evidentemente tes os teus momentos máis baixos, máis altos e Todo tal, el mundo, claro. pero bueno, eu considero que, pues non sei, sempre guai, sabes? Evidentemente, pues hai momentos máis altos, máis baixos, pero non... O sea, nunca tuve fallo e ao final, claro, que dar consellos tamén me parece algo tan Bueno, pero es a ti mismo. arriesgado, sabes? A mí ti mismo, mismo, claro. eu que sei, igual lle poño a cabeza loca, sabes? Entón, non sei, pasalo guai, non meterse con nadie e punto, sabes? O sea, Sí. e bueno, Y chill, porque yo te veo un Sí. tío muy tranquilo, muy sereno, ¿eh? É que, a ver, eu ao final xa hai bastante tempo que entendín que pois, eu o que me mola é tocar, facer a miña vida, tal e cual, e para eso non teño tempo para moitas movidas así, en plan... O sea, eu non teño tempo para perder o tempo, sabes? Para estresarte ou cosas así. Sí, ou para perder o tempo en falar con alguén que non me interesa ou aguantar un rollo que me suda a punta da polla, sabes? Paso, En plan, claro. sí, sí. O sea, porque o que teño que facer é sacar cancións, de dar conciertos, e eso xa me exige tanto, pois eso, cotidianamente, que non, sabes, parece un bo filtro para non ter que andar metido en mierdas, nin, sabes? Tener la mente ocupada para que no te Sí. importe el otro. Aparte eso mola porque teño un calendario sempre tan intenso que é que non podo andar aí rayado con es que non sei quién le dijo non sei que, non sei que. No, tío, sabes? O sea, eu teño que ir mañá para Zamora, pasado para non sei onde, sabes? Entón, eso creo que é guai, Claro. porque é que te quita unha cantidad de mierdas de puta madre. Pero me refiero que tengas tantas cosas que hacer, tampoco te provoca un estrés de decir, buah, tengo que hacer esto, tengo que hacer lo otro, tengo que tal. No, o sea, eu, joder, estou contentísimo ca vida que teño, sabes? O sea, vou por aí a tocar os meus putos temas, sabes? Ya, o sea, es la hostia, ¿no? É a puta hostia, sabes? E podría ser mellor, podría ser peor, pero, joder, nun punto no que está, creo que é un privilegio traballado por min e tal, Sí, claro. pero é un privilegio de puta madre, sabes? Entón, pois, hai que ter tamén a gratitud co mundo de decir, hostia, gracias, sabes? Claro. E pouco máis, e ser, o sea, ser sencillo, andar as túas e pa'lante, sabes? Bueno, Chicho, tío, muchas gracias. No, gracias a vos, joder. Un placer, conocerte y que vinieses. Gracias. Qué grande es este hombre.